Galicia ten recursos de seu que son únicos. Nós acostumamos poñer en valor os naturais, pero tamén temos maravillosos recursos culturais, recursos humanos, historias e figuras que forman parte do que somos. E como se chegan as letras galegas, saímos á rúa cunha edición especial de Verdor Cinguido. Este ano as letras renden homenaxe a Begoña Camaño, unha figura fundamental na nosa cultura. Sabes a que se dedicaba a homenaxeada deste 17 de maio? A. Directora da TVG, B. Escritora e xornalista ou C. Actriz. Cal era B? Xornalista escritora. Pero penso que esa sería moi obvia, ¿no? Muy obvia. A. Venga. Incorrecto. ¿Xornalista e escritor? B, la B. La segunda. Sí, ¿no? B. Sí. La B. Xornalista e escritora. Vale, quéreme sonar que era xornalista e escritora. Correcto. Correcto.